O vindeiro día 23, no Auditorio Municipal Ángel Coxo Ferrero, asistiremos a unha xornada promovida pola Valedora do Pobo e polo Consello da Cultura Galega. Trata sobre a invisibilización das mulleres na medicina. Falaremos e analizaremos as enfermidades que se consideran femininas ou dos diagnósticos como estereotipos atribuídos dos profesionais da medicina. Este é un concepto moi acaído no noso diagnóstico cando relatamos as nosas doenzas. Nos diagnostican de menopáusicas, de ansiolíticas ou incluso de tolas. Partillaremos estas jornadas coa neurocientífica Sonia Villapol, que trata de confirmar o ciclo sexual e a eficacia dos tratamentos dentro do seu laboratorio en Texas, no Medical Center en Houston. Asistirá a alcaldesa da Xinzo de Limia, Elvira Lana, a presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez, a Valedora do Pobo, Dolores Fernández Galiño, vai presentar María Méndez, a presidenta da Asociación de Periodistas de Galicia, e imos a tratar os temas das ventoses, que é o estudo do amianto por Sara González Veiga, a fibromialgia por Rosa Cerqueiro Landín. Vai ser un relatorio presentado e moderado por María Xosé Porteiro, que é a Xunta Valedora do Pobo. Asistirá o magistrado Fernández Lousana Rochena, que falará das mulleres invisibles. Haberá tamén un relatorio por Carmen Adán, do Centro de Documentación e Igualdade e Feminismo, e historias de vida das mulleres da Limia, con Lola Rico, que é a coordinadora da Escola Rural de Saúde da Limia. Asistirei eu en calidade de presidenta da asociación para falar da problemática existente e porque consideramos, falamos de violencia obstétrica no tema da atención ás mulleres afectadas polo Esure. Nun principio ia a poder retransmitirse por videoconferencia en streaming, pero o ser en Xinzo de Limia pois non vai poder ser. As que fixeche desinscripción con esa cualidade pois é imposible. O que a conexión a internet en Xinzo parece ser que non é estable, non vai a facilitalo. Se colgará a través da canle de YouTube, pois pasado 2-3 días se podedes asistir de xeito diferido a esa charla coloquio e a esa exposición. Como veredes, son unha cantidad de temas moi interesantes que pode aportar unha cantidad de información para cada unha de nós. Sei que é complicado desplazarse hasta Xinzo de Limia, pero sí que asistiremos ás directivas da Asociación de Afectadas do Esure de Galicia e tamén algunha que outra asocia. Vos convido, calquer tipo de dúbida que despois, inda que o miredes en diferido, vos poda surdir, pois estamos a vosa disposición. Os iremos informando tamén e colgarémoslo a través da nosa canle de YouTube. Un saúdo de parte de toda a directiva, coidadevos moito.